As obras de construcción dos novos pantaláns para mexilloeiros en Cabo de Cruz marchan a bo ritmo. Aínda que a simple vista non o pareza, os traballos xa levan executándose dende hai varias semanas. Nesta primeira fase, a empresa adxudicataria está a desenvolver a maior parte das obras no porto de Brens, no concello de Cee, onde se fabrican os módulos sobre os que se asentarán posteriormente os pantaláns. Estuvemos por dúas veces consecutivas supervisando as obras en Brens, en Cee, onde a empresa adxudicataria está elaborando o que é os pantaláns, os pasillos, os flotadores e o que chaman o dique flotante de cemento flotante necesario para a protección dos pantaláns. Xa temos varios módulos completados, hai tres tipos de módulos de distintas dimensións que van facer un porto amplio con dotación de servicios e con dinamismo para que con accesibilidade tanto personal como de materiales auxiliares e maquinaria necesaria para os barcos, e esta semana mesma acaban de chegar outro grupo de pilotes. Agora en estes momentos temos xa 30 grupos de pilotes, esperemos que veñan outros 15 para a semana que ven e se veñan incorporando así sucesivamente. E despois o que se chama o pantaláns flotadores venirán en vehículos especiales de transporte que non poderán que vir por toda a carretera da costa desde C. A actuación cun orzamento de 4,7 millóns de euros virá a dar resposta a unha bella demanda do sector bateeiro da localidade. Cun peso importante é que na actualidade non contaba cunhas instalacións axeitadas para poder desenvolver en boas condicións o seu traballo. Poder traballar os barcos, as cargas e as descargas, todas as actividades que se fagan entre pantaláns e os barcos de unha maneira máis segura, non? E ao mesmo tempo a lámina de agua vai a quedar liberada para que se evitan problemas de colisións, non? E se poden facer incluso outras actividades pois, dentro da dársena pois, deportivas, non? Un campo de regatas de piragüismo, de natación. Dende o concello confían en que as obras impulsadas dende Portos de Galicia poidan estar rematadas antes dun ano.